Dende a CIGA denunciaron o trato que os xubilados están recibindo por parte do Goberno Central en relación ás pensións. Para isto convocan unha mobilización este mércores 31 de xaneiro ás 12 da mañá co fin de dar resposta á política da mentira que levan a cabo, din, dende o Goberno de Mariano Rajoy, que trata de xustificar o inxustificable. É un colectivo que espera, ou esperamos, ou esperou que despois de ter traballado durante 20, 30, 40 anos poder chegar a un período de xubilación que tuvese unhas condicións dignas e, sin embargo, nos atopamos que cada vez máis e a precariedade entra tamén, xa non só no mundo do traballo, sino tamén no mundo das pensións. Dende o colectivo de pensionistas da CIGA lembran que non están loitando por nada que non lles pertenza, que están loitando por unha pensión digna pola que levan traballando toda unha vida. Estamos luchando porque sea unhas pensións dignas. Non é unha limosna que parece que desde o goberno que vamos a subir, parece que falan eles das pensións como se foran eles, como se fieran eles as pensións. A xente que cobra a pensión é porque lle pertenece, porque estuvo contribuindo a través de toda a súa vida laboral. Non lle regalan nada, non hai ir ali a Seguridade Social daño o botón que a mí me apetece ou a este daño non irá, non. Danche porque che pertenece e porque ti cotizastes. Pola súa banda, dende o colectivo de migrantes retornados, tamén presentes nesta rolda de prensa, puxeron sobre a mesa un dato escalofriante, que unha de cada 4 mulleres maiores de 60 anos está por debaixo da liña da pobreza. En que unha de 4 mulleres maiores de 65 anos están por debaixo da liña de pobreza. Isto porque sempre iso, debido a esta diferencia salarial, despois as pensións tamén son máis baixas e despois, no caso das viúdas, pois tamén, entonces ao final as mulleres somos as que temos as pensións máis baixas. Entonces, todo isto fai que cada vez pois se viva máis precariamente. Dende a CIGA convidan a todo o mundo a participar nesta movilización que terá lugar en Pontevedra, na Praza da Peregrina, ás 12 da mañá, unha cita que tamén se repetirá nas 7 grandes cidades galegas, co fin de reivindicar unha pensión digna para todos os xubilados.